Cheiras iso? Que iso que cheira tamén? É unha tarta de amora. Non che recorda a un conto? Sí, pero a cal? O de corre, corre, cabaciña. Pero que dis? É o da casa da Mosca Chosca, que tamén é da mesma autora. O es porque hai tantas nenas e nenas aí sentados? Porque o alumnado de sexto de educación infantil vai nos facer unha obra de teatro sobre este bonito conto. Ah, é verdade, que hai que ter cuidado de que o oso non pape na tarta. Éranse unhas moscas choscas que vivían no bosque. Fartas de zoar dun sitio a outro, decidiron facer unha casa. Poderemos dormir na cama, poderemos estar quentiñas, poderemos con nosos amigos merendar na cociña. As moscas choscas puxéronse mans á obra e construíron unha casa ben xeitosiña. Para inaugurar o seu fogar, prepararon unha torta de amora e o seu arrecendo espallouse polo bosque. Despois, prepararon a mesa para merendar. Ao pouco, petaron na porta 2 escarabellos. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas. Facemos unha festa para inaugurar o noso novo fogar. E vos quen sodes? Somos os 2 escarabellos de vellos. Que o cheiro, podemos entrar? Claro que podedes. Mais cando ían comezar, pasaron por ali 2 morcegos. Miraron a casa, cheiraron a torta e petaron na porta. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escarabellos rebellos. E vos quen sodes? Somos os morcegos charegos. Gústanos a torta de amora máis que nada do mundo. Podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais antes do primeiro bocado, pasaron por ali 2 sapos. Cheiraron a torta e entroulles a fame. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escarabellos rebellos, os morcegos chairegos, e vos quen sodes? Os sapos castrapos. Que bocheiro, podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasaron polo bosque 2 mouchas. Miraron a casa, oíron a festa e achegáronse. Quen vive neste lugar? A quen viñamos visitar? As moscas choscas, os escarabellos rebellos, os morcegos chairegos e os sapos castrapos. E vos quen sodes? Nós somos as mochas de ponchas. As que comen e non se faltan, podemos entrar. Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasaron por ali 2 raposas. Cheiraron o pastel e animáronse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escarabellos rebellos, os morcegos chairegos, os sapos castrapos, as mouchas de poucha. E vos quen sodes? Somos rasposas disco. A torta ten boa pinta. Podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían probar a torta, pasaron por ali 2 lobicáns. Fíxoselles a boca a auga co cheiro do pastel de amora e petaron na porta. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escarabellos rebellos, os morcegos chairegos, os sapos
moi campellabans. Que pastel tan ben feito! Podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Cando por fin ían probar o pastel, pasou por ali un oso. Levaba toda a tarde na procura de amoras para merendar. Mirou a casa, oíu a festa e pensou. Que non fun convidado. E petou na porta. Quen destrúa? A quen vin visitar? As moscas choscas, os escaravellos remellos, os morcegos chairegos, os sapos castrapos, as mouchas de poucha e las raposas exitosas e os lomicas pillabans. E vos que sodes? E ti quen eres? Son o oso arteiro, o máis lamón do mundo inteiro. E ese postre tan pesado, paparín de contado. E colorín colorado, este conto está rematado. ¡Un bocado!